A partir deste venres e durante toda a fin de semana, Boiro viaxará no tempo, concretamente a época castrexa, para reproducir un mercado da época, ao longo da Rúa Peonil. Participarán uns 50 postos de alimentación e artesanía, e haberá tamén diversas actividades paralelas con música e animación de rúa. Vai haber sobre uns 50 postos ao longo de toda a Rúa Peonil, con tipo de produtos de comida de toda a variedade e de artesanía. Haberá tamén un pasarrúas musical para, para animar a xente, e que será polo grupo Uppsala a cargo de Mónica Atómica. Os espectáculos tamén haberá de lume, outro pasarrúas de zancos e mazas. Tamén lle darán vida ás flores. Ademais doutras actividades, como un obradoiro de cestaría e outro de cerámica para os nenos, e ata o oficio dunha boda castrexa, un evento para o que a xente que o desexe aínda se pode anotar. O ano pasado foi un éxito, as bodas celtas, que, xa temos unha parella anotada, esperemos que se anoten máis, tamén hai que ser pacientes, porque sempre sucede o mismo, anótanse o penúltimo día, pero non pasa nada. Teñen que vir, o requisito é que teñen que vir ataviadas. E despois, nada máis, salimos do campamento, facemos un desfile por todo o mercado e os levamos a facer o oficio no parque. Vai a ser o sábado da noite e é un rito moi didáctico e moi atractivo. Dende o Concello destacaron a importancia desta actividade, consolidada xa como unha das citas festivas na oferta cultural da localidade este verán, que trata ademais de satisfacer os gustos de pequenos e maiores. Facer un chamamento a todos os cidadáns da comarca que este fin de semana, venres, sábado e domingo, veñan a Boiro porque, a parte da Mercado Castrexo vai haber máis actividades e creo que vai salir un bo mercado e que ano tras ano se está mellorando e que co tempo se consolida.